Boa tarde, Carlos. Moi boa tarde. Pillámoste moi poquiños días despois, 10 días despois de recibir o Premio Trasalba na Casa Museo de Don Ramón Otero Pedrallo. Certo, Das últimas frases que dixeches ali foi que todo foi así como moi ao límite e co que a ti che gusta presumir destas cousas cos amigos. Que tal vai? 10 días para presumir do premio ou non deron aínda? Bueno, hombre, foi unha maneira de falar, pero que esconde unha verdade. Non deixa caer os seus méritos como pode. A mí, estas humildades moi afeitas non me fan. A mí alegroume enormemente que me deran o premio Otero Pedrallo, o premio Trasalba. Alegroume, pero moito. E entonces, pues bueno, cando falas deso, déxalo caer, que che den tempo, falando cos amigos, hombre, eu digo isto, non é porque teño o premio Otero Pedrallo, pero bueno, disto algo sei, gustache ter tempo, e é unha maneira de agradecer o premio, se ti queres. Sí, perfectamente. A verdade é que é un acto que sempre resulta emotivo e emocionante para a xente, ou polo premio en sí, ou polos encontros, pero bueno, a nós nos deixou unha frase que me gustaría, porque foi así un pouco como de pasada, e vímola en prensa, e por saber si nos la podes explicar, que era algo así como, comparto con Otero iso de que a rexión é antes que a nación. Sí. Estábamos na casa de Otero Pedrallo e esta frase nos quedou aí. É un feito. Antes de que nacera España, que non sabíamos o que era, pois aquí, a Galicia, estaba este corno metido aquí no noroeste, estaba aquí, apenedado contra o mar océano, e despois a historia, viñeron os bananos, os alanos, os visigodos, la madre que los parió a todos, e despois se construiu alá aproximadamente polos visigodos, deron unha primeira idea do que podía ser España, despois viñeron os árabes, fixeron aí a súa traulería, e hasta Carlos I, Felipe II, o concepto de España era un concepto máis ou menos literal. Eu son da opinión, a rexión fai a xente. Despois, cando esta xente que ten concomitancias, que se une, que fala e tal, construye unha entidade maior, entón xurde a nación, unha nación, pero o concepto de nación é moi equívoco, porque Galicia é tan nación como España, atreveríame a decir máis nación que España. Isto quero deixalo ben clariño. Ten lengua propia, identidade propia, territorio propio, idiosincrasia propia. Non necesita ningún aditamento, é como é. Despois, coas outras idiosincrasias e tal, facemos un conxunto mellor, máis grande, máis operativo históricamente, que é a nación española. Pero vamos, que a mí me veñen a discutir hoxe os de Madrid, que son da meseta, digamos, un pouco inhóspita, me veñen a discutir que Galicia é unha nación, pois normalmente non o discuto. Marcho, vou tomar un café. Sí, é un concepto que costa entender, a pesar de que é un tema que se ten discutido muitísimo. Castelao mismo, o seu concepto de autodeterminación, me parece moi interesante e me gustaría que puxeras de novo en valor, e sobre todo o tema da autodeterminación, que a estas alturas a ninguén fala deso en Galicia, e sin embargo foi unha palabra da que se falou moito e que aquí quedou arrollada, de alguna maneira, non? E de todas formas, creo que hai que ser obxectivo e saber moi ben. A palabra autodeterminación en Galicia ten un escaso valor. Porque Galicia non, no mesmo Castelao, Castelao hai que lelo ben, e Castelao dicía que o que quero é ser español, español con H, metía a Portugal, quero ser español. Ahora, non me fagan ser solo galego, se ustedes me desprecian, sí, entonces quero facer a miña vida propia, pero non era esa idea de separarse de España como fose. Aí hai unha diferencia cos vascos, poño por caso. Creo que, con todos os respetos, os vascos pasáronse moitos povos na súa
Ter unha identidade non quere decir machacarnos demais. Quizá non quero meterme en fonduras, pero aí había que matizar moito. E en Galicia o que necesita e o que pedía Castelao é: temos existencia como nación. Temos unha existencia real. Temos que convertila en presencia política. Existencia real e presencia política é a nación galega. Isto é o que decía Castelao, e o que desgraciadamente a maioría dos galegos, eu teño un libro que se titula Non somos inocentes, porque a culpa témola todos, pois non temos ese, especialmente nas clases elevadas, que se convertiron con furor de neófito aos armiños do castelán. Xa Saavedra Fajardo lle decía: hacen estudio para olvidar el idioma que han mamado. E acusaba. E hoxe, co bilingüismo armónico, estamos nas mesmas xeiras, non adiantamos nada. Entonces, Galicia ten a súa personalidade, pero especialmente as clases pudentes non se sinten galegas. Non se sinten, non son galegos. E entonces falan en castelán, pensan en castelán, actúan como españois. E estamos moi mal. En ese aspecto, Galicia está correndo riscos moi serios de desaparecer. Retomaremos ese tema en preguntas seguintes, pero antes de deixar a Castelao de lado, quería saber se nos podrías, se na túa mente, no teu coñecemento, despois de ter moita relación ca Fundación, cal dos soños de Castelao se cumpliu respecto a Galicia como nación? Castelao quería Galicia unha nación, é dicir, quería ter presencia política para formar un país máis grande, europeo, que a su vez estuvese integrado en Europa, o que non sabe a xente. Hai que ler, claro, sempre en Galicia ten cousas de pequena carallada anecdótica e logo ten cousas de filosofía profunda. El quería que o teñan en conta para tomar decisións, é dicir, como vou eu a tomar decisións, como non van a ter en conta as miñas necesidades para construir unha España máis grande, que a súa vez, e por eso decía antes, que a súa vez vai a formar parte dunha Europa unido. Foi o primeiro que falou da Europa unida. Castelao é moito máis profundo do que di. Está moitas veces o chiste de Castelao, o dibuxiño, todo o mundo o quere como arrinconar como artista, como dibuxante. Non, está. Castelao como pensador político é un tipo moi serio. Agora hai que saber seguilo e hai que meditar moi ben o que di. E entonces, el o que quería era que Galicia fose unha nación para poder traballar a prol dos demais, nada máis. E se non me fan caso, se me desprecian, non me pidan despois grandes axudas. Se vimos hoxe no Parlamento, os señores vascos dicindo la nación, o presidente do goberno, el País Vasco e España. Somos dos países libres. E que coño dos países libres? O País Vasco é un país diferente de España. E Barcelona o mismo. O que falou por Cataluña, falaba el País Vasco e Cataluña. E Galicia non aparecía, estaba ali o pobre do Rego, defendendo, por certo, me gustaría que Rego leera un pouco máis a Castelao, porque ás veces defende cousas que Castelao non dixo. E así estamos divididos e menos valorados. E iso é, se non nos apreciamos no noso, pois non esperemos que os demais nos aprecien. Iso está claro. Non sei se neso que acabas de contar entraría, por exemplo, algo moi concreto como ese dibuixo tan fermoso de A última lección do mestre, que foi traído a expoñerse en Ourense por parte de José Manuel Baltar, o presidente da Diputación. Non sei se iso forma parte do que comentas de queda arrinconado para que solo se vesa como artista, ou pensas que Baltar ten un coñecemento profundo de Castelao, ou ese é o perfil de galeguismo que nos
que vamos ter de futuro, de José Manuel Baltar e políticos dese tipo? Eu non atrevo a xudgar os pensamentos de outros, non? Pero eu quero dicirlle, un galeguista ten que pensar en galego, pensar para Galicia e actuar en consecuencia. É dicir, o que non se pode é ser presidente da Comunidade Autónoma Galega, poño por caso, e ter as mesmas competencias hoxe que hai 10 anos. A que estás a facer? Por exemplo, galego como a ti que decía Fraga. Oiga, quantas competencias trouxe Fraga desde que entrou no poder os 14 anos que estuvo aí no goberno? Nada. Fraga foi unha pedra sobre o desenrolo de Galicia, porque todo era Fraga, os seus amigos, máis ou menos, e Galicia non se desenrolou nada. A ver, dime, eu preguntolle a calquera, 14 anos, me parece que foron 14 anos. Que progresou Galicia en esos 14 anos? Que competencias colleu? Que cambiou? Desde o día que colleu Fraga ao poder hasta o día que o deixou. Falo de Fraga como o presidente máis significativo e máis... Que fixo? Pois fixo unha exhibición circense de visitar a 14 ministros nun día, a 12 ministros nun día fixo as cousas de Fraga, as cousas de Manolín en Madrid, leeronse así, estaba eu en Madrid, leeronse así de Manolo atendían ali aqueles 10 minutos, expoñía a Galicia aquí e Galicia sigue coas mesmas competencias, non pasou nada e non se lle dá importancia ás cousas de Galicia, se choca aquí un Albia ou un tren Albia, chocou un tren, non chocou un tren, averiouse un esquema ferroviario, de alguna maneira, se caen un viaducto, e aquí se fala de que si la Berta Berrocal e la non sei que era, e o viaduto, puxose aí, caeu, e aí está. Un colapso, foi toda a explicación que recibimos, un colapso, carallo co colapso. El desprecio a Galicia, cando miras, é demasiado, a veces é indignante, e eu, en ese aspecto, vivo indignado. Tal cual, casi ben feito. Se pode falar na actualidade, non quería entrar en esta leria pesimista, non? Pero, bueno, a verdade é que tes moita experiencia. Podemos falar de que estamos diante dun colapso do galeguismo como tal, ou de Galicia, ou non existe futuro, ou podemos ser tan tremendos, ou realmente se pode ver de outra maneira. E hai, en este sentido, quería eu tirar un pouco máis e exprimir a experiencia de Carlos Mella e decir que se lle pode decir a xente nova para que o que se perda xa non é galeguismo ou que Galicia conte, sino para ter unha vida digna, como poden ter en outras comunidades. É como que estamos no básico, non? Ti estimas unha vida digna e libre. E que é unha vida digna e libre? Que che veñan desde fora, sin coñecer os teus problemas, agrícolas, forestales, portuarios, pesqueiros, o demo, sin conocer a túa idiosincrasia, sin darse conta do teu clima, e veñen de fora a decirche o que tes que facer. Cantas grandes empresas contan así no esquema industrial con Galicia. Donde está, digamos, a pregunta que se deben de facer moitos, debiera de facerse moito o goberno español, que necesidades concretas ten a demografía galega. Por poñer un caso evidente, o que non o quere ver é que non quere ver. Nesta aldea hai un habitante por casa, con 60 anos. Era unha aldea potente. Pois dentro de pouco será un montón de ruínas, dentro de uns anos. Entonces, non hai esa preocupación polo galego. Entón, se non hai esa preocupación polos nosos problemas,
si as nosas clases dirixentes preocúpanse máis de os seus negocios que non adoitan estar en Galicia ou responden a outras características que non son galegas, bueno, se o galego se deixa ir, se o bilingüismo armónico funciona, se se mantén hoxe gracias á heroicidade uns cuantos mestres que son verdadeiros santos laicos por facer o que están facendo. Pois non por aí van as inquedanzas tamén que temos para as seguintes preguntas, e unha sería, bueno, hai profes, igual que hai sanitarios, hai xente militante das necesidades e militante das capacidades, pero o que é galego de a pé, aparte de falar galego, que máis podemos facer para que isto non chegue ao colapso? Que pasa que... Claro, ti non lle podes a responsabilidade do goberno, non lle podes poñer o galego de a pé. O galego de a pé bastante fai... Pode fazer unha cousa, votar, probar, simplemente, outra gobernanza. Estamos gobernados polo PP, por partidos nacionales, españolistas, que ademais, digan o que digan, desprecian o galego. E iso digo eu que fui un diputado aquí, desprecian o galego, les importa un carajo. Entonces, hombre, vamos a votar a algo diferente, por unha vez, a ver si nos cadra. E a esos votantes, a súa vez, a esos que se presentan con un proxecto diferente, que fagan o favor de definilo ben, que non se queden enclaustrados en dogmatismos de yo soy bueno y el que no es como yo es mal gallego, porque desto tamén eu son do Bloque. Pero no Bloque hai moito que... hai moitas cocinas que pasar. Hai que estudiar o tema, hai que amasar moi ben, hai que levedar moi ben, que non se pode chegar así, é dicir, Galicia é independiente, así, a secas. É que? Imagínate por un momento que nos digan, venga, pues sale, independientes. Que facemos o día seguinte? O que levamos facendo estes anos, non é unha mensaxe nova realmente, según de que partidos. Levamos moitos anos con esa forma de propagar e de promocionar independentismo, nacionalismo. A pregunta sería, entón é cuestión de partidos ou ten que haber tamén santos, heróis, personais que arromeden ao redor? Ten que haber xente que un pouco ilumine un pouco o camiño. En todos os países do mundo e en todas as circunstancias sempre hai o artista, o escritor, o literato, o político, a personalidade determinada, que forman unha... montan así como unha especie de ambiente. Despois, dentro dese ambiente, están os que saben, os que poden dirixir, a gobernar, xestionar, e logo os votantes. É dicir, ao fin e ao cabo, o votante é o que hai que dicirlle ao votante o que lle convén, pero o votante ten tamén que reflexionar e deixarse de votar por piroladeñas. É dicir, porque aquí, por que votan os galegos ao PP? A ver, dame unha razón. Damas ti. Eu non xas podo dar porque non as teño. Por que votan os galegos ao PSOE? Tampouco che podo dar unha razón de por que votan o PSOE. Porque nunca fixo nada por Galicia. Nunca. Son partidos xacobinos. Son partidos centralistas. E entonces hai que poñerlle cara. E iso é o que admiro eu dos vascos e dos cataláns. Poñen cara. Non admiro o xeito dos vascos, non admiro determinados excesos cataláns, tampouco, pero de algunha maneira este plantarse e decir aquí estou eu, é necesario. E iso sí que van as clases burguesas, bueno, que se chamaba burguesía, ou as clases que un pouco a crítica de Carlos Mella podíamos resumirlo nesa frase de canción de onde están os nosos burgueses? Non existe. A nosa burguesía quedou encantada, vístese cos armiños do castelán e con furor de neófita quere aparecer
como madrileña, como española. Mira, eu estudiei en Deusto. Foi quizá a primeira... Éramos 5 galegos. 4 disimulaban que eran galegos. Un era canario, el outro era de la madre que lo parió, el outro asturiano e el outro tal. Eu era o único galego. E como decían, un nacera nas Canarias. Eran tíos que naceran nas Canarias, en Asturias e tal, e viñeran a Galicia por circunstancias. Mentira podrida, eran galegos de quinta xeneración, non? Sin embargo, escapaban de falar galego, non sabían, e que tampouco sabían. Clase alta en Deusto non vai estudiar calquera. E eso foi a miña primeira aproximación ao problema nacional, sin querelo, sin pensalo. Con 17 anos xa vino polo comportamento dos meus compañeros galegos. Cambiou? E dali empezou a miña teima sobre que está pasando aquí. E que está pasando? Pois, desgraciadamente, está máis ben a pasar nada. É dicir, hai actos, hai momentos que parece e tal, pero ese ambiente, esa efervescencia que tiñan que ter as clases ilustradas, que son as clases ilustradas son as que dirixen un país. Non podes pedir a que é un labrego daqui que dirixa o país. As clases ilustradas que se reflexionan sobre o tema e tal. E Viera Ortega Seco analiza España, los gallegos, almas vencidas, sin proyecto político. Tócalle o carallo. Aí queda a cousa, non? Logo xa non falo do resto dos insultos que podes coller na literatura española sobre o galego e os desleixos. E ainda hoxe os ves a la gallega. Pero non te din a la gallega en plan... Non dincho como desprecio, como desprecio. Eles logo despois nos din que listo é o gallego. Iso é a moeda falsa con que che compran a nosa sumisión. Isto está, a cosa está moi complicada aí, moi difícil. Iso ves incluso aquí entre... Hombre, coño, non hai máis que ir aí a unha festa, a unha taberna, a ver. Carlos, despois do paso por política, e por política variada, e de diferentes niveis, fanse amigos? Falando destas cousas. Mira, os amigos para a vida privada. Eu teño amigos nos sitios máis... pero son amigos extraños. A min amigos así de cuadrilla, de bachiller, de carrera, non teño ningún. Nin noto a súa falta. Nin noto a súa. E de política, se fixeron, hai amigos? E de política, posiblemente, digamos que me atopo ben con algún. E, bueno, podemos coincidir en algunhas cousas, pero tampouco necesito moito del. É que isto é unha construcción individual. E logo, despois, xa o digo castelao, coño. Primeiro empezan, din Alba de Gloria, primeiro empezan a salir os grandes fenómenos do galeguismo, enumera ali, e ao final, unhas luceciñas tépedas, oscuras, o pobo. Ese é o que fai o país. Os demais dirixen, fan de vez en cuando unha heroicidade, que está moi ben, pero esos pequeniños, esas luceciñas pequenas, esos ciudadanos, un por un e todos xuntos son os que fan o país. As formas de facer grupos e país van cambiando. Eu quería tocar, por si é oportuno, o tema das redes sociais, porque si recoñezo que as coñezo un pouco e hai como moito movimento, a xente se xunta en redes sociais e físicamente, contactan en redes sociais. Pensas que por aí
si ves un pouco o fenómeno, aparte de todas as críticas que se poden facer, bueno, que son as repetidas sempre, pensas que por aí pode facilitar de alguna forma que o que pensa parecido poida debatir, poida ter puntos de encontro? Mira, eso aí, eu supoño que cada un terá o seu libriño, non? As redes sociales, eu non estou nas redes sociales. Vexo que as redes sociales dan motivo para que haxa estas rapazas ou estes rapaces que se chaman agora comunicadores ou que teñen millóns de... Sí, blogueiros, youtubeiros, sí, bueno, non falaba deso, falaba de algo máis social, como máis comunitario, non? Dentro de hai Instagram en galego, por exemplo, e se pon moito en valor, hai contas que son en galego en Facebook, falando pois tema de galeguismo, de como unha nova canle, non? E a xente ademais aí que fala galego como que se sente identificada e enseguida por o tema de falar galego, que só é unha cousa, é falar galego, pero bueno. Xa, sí, pero primeiro empezas a falalo, despois empezas a estudiar a prosodia, despois empezas a... É moi bo eso, eso é bo. Todo vai mellor, todo ten visos de mellorar. O que sucede é que nós, como decimos nós, que é o que é mellor mañá. É dicir, eu ás veces me pregunto, non? Nós estamos intentando construir un futuro. Hombre, intentamos construir un futuro de 10 anos para adiante, non? 15 anos. Porque o futuro é unha cousa lonxana, non? Sobre todo cando che veñen cunha descoberta destas do universo, como viña outro día no periódico, claro, cando ves eso, diste, bueno, todo isto... Estamos de sobra aquí todos. Claro, me chama a atención a tua incorporación fenomenal ao efémero que é todo agora, non? O caduco que pode chegar a ser todo. As cousas son moi caducas, se as miras a nivel vital. A nivel vital as cousas teñen a súa importancia, porque claro, xa sei que son caduco, pero os minutos ou as horas ou os días que me queden, para mí son valiosísimos, de maneira que de caduco nada, e procurarei aproveitalos o mellor que sei. O único que sei é que as nacións, o conxunto de comunicación, unha nación non é máis que un conxunto de comunicacións continuas en favor dunha maneira de ser ou dunha vida, pois non sei, está hoxe demasiado dominado, todo fenómeno social está demasiado dominado polo diñeiro. E eu non sei distinguir, recoñezo, cando unha cousa é pura ou cando unha cousa é un negocio monetario. Guerra de Ucrania, poño por exemplo. Aí hai alguén que está facendo un negocio. E eu atrevo a decir que Norteamérica, se pudera empeorar as cousas, empeorarías porque está facendo un negocio redondo. Con quen falamos nós para os nosos... Pois con ninguna nación democrática, Arabia Saudí, Omán, la madre que nos Emiratos Árabes Unidos, Rusia. Somos todos... E aí non lle poñemos pegas. Aí non lle dicimos, mete o teu petróleo no cu. Non, compramos o petróleo. Non, estamos... Ahora resulta que a enerxía nuclear é verde. E a pouco que nos apreten os collóns, pois a enerxía do carbón será verde. É dicir, todo é unha cuestión... E estamos... Que nos está gobernando? Que nos está dirixindo? Porque aquí hai un montón de forzas que se nos escapan. Non se nos escapan. Nós somos un pouco unhas marionetas. Aquí a forza do... Vamos a ver, o precio da electricidade. Pero vamos a ver. Non hai 20.000 escolas de economía no mundo. Pero ten unha desas 20.000 escolas unha sola explicación racional de por que o precio da electricidade hoxe é ese. Ten. Que me digan, que me digan. Por qué? Pois porque aí hai outras cousas que o ciudadano non conta. Estamos... Non sei como podemos darlle a volta a esa posibilidade de futuro
e poder pensar en como transmitir ás novas xeracións que o bo está por chegar e que está nas súas mans. É difícil, porque en primeiro lugar que o bo este por chegar é moi difícil. É moi difícil porque a mitad do mundo todavía sigue pensando que unha muller non pode levar a cara destapada. É que claro, as cousas nós falamos aquí de Galicia, pero o mundo é moi grande. E usted ten millóns, ten 1000 e pico de millóns islámicos. E se non levas o chisme e non obedeces, pois desapareces del mapa. Comprendes? E esos crecen ademais a razón de 10% ou 20%, nós estamos disminuindo, porque os migrantes que nos veñen traen esas ideas. Sí, eso es moi complicado. A política sigue sendo, quizá, a forma de procurar cambios ou non. Aí fanse amigos, os enemigos que se fan en política son para sempre, non son para sempre, os enemigos son interesantes para facer política. Non, hombre, no, mira, a política faz amigos, independientemente do que dixen antes, faz compañeiros, tes compañeiros de política, pensas pouco máis ou menos, tes adversarios, e debes de ter unha cousa que lle falta á política actual, debes de ter respeto polos amigos e polos adversarios, porque claro, se ti o que te limitas é a insultar o que non pensa como a ti non estás facendo política. Ti estás pelexando, disputando, non. A política ten un componente, é masa, a política é unha masa, necesita ter un lévedo, e entonces a política non é que non sea útil, é que é absolutamente necesaria. Ti non concibes un país sin política. Desde os primeiros tempos será máis ou menos complexa, pero a política é absolutamente necesaria. Entonces, bueno, o que hai que facer é buscar, e hasta certo punto nós fomos conseguindo ao longo dos séculos, unha política, bueno, pois, que che permita convivir con outro que non pensa como ti, e facer cousas así máis ou menos a medio. E iso é... Como chamamos a xente nova para que se meta en ese eido? Está complicado, parece como cada vez como máis restringido. Que referentes hai? A xente nova tamén, e agora eu penso a veces cando fui novo e tal, tamén somos moi cojonudos, sabes? A xente nova, como llevan moi ben as cousas, porque a xente nova, os órganos non lle berran, que é a señal maravillosa da salud, e entonces, bueno, xa se arreglará. O caso é, vou non pasar ben esta noite, vou non pasar ben mañá, vou a ver se aprobo isto, vou a ver se fago aquelo, vou ver tal se veraneo. A xente nova é moi egoísta, como todos os tíos que están en unha situación fantástica. Cando che empeza a doer o ril, cando as preocupacións son jodidas, cando tens que tomar determinacións que doen e que non sabes, entonces, amigo mío, entonces aí tens que pararte, tens que deixar de ser mozo, xoven, e dicir, que fago eu aquí? E iso é unha transformación moi difícil. Pero se algún houbera con inquedanza, sí, e falemos de inquedanza galega, galeguista, sí. Que lle poderíamos recomendar? Referentes, non sei, lecturas, e como se alguén cae aquí e dice aquí hai unha lengua propia, isto tal, que podeu mirar para evolucionar, madurar, para activarme, para salir un pouco desta desidia da xuventude que é egoísta e que vive ben? Hombre, claro, isto necesitas poso o personaxe nunha situación moi complexa, porque claro, obligar a levar a xente polo bo camiño é convertirse nun mesías. Claro, os mesías son moi escasos. Está ben, habrá que decirlle, mire, o galego é un idioma hermoso e convén falalo, meterlle a vergonza de non falalo ben.
a historia de Galicia, botalle unha ollada porque sempre convén saber de que vai. A historia de España, botalle tamén unha ollada porque tamén convén. Mira ti o futuro, móntate na túa profesión, na túa tal, móntate como Dios manda, fai algo bo, investiga ben, estudia ben, enseña ben, podes dicir todo eso, pero podes decir, ahora quen ten que facer é el. Porque claro, se eres un mesía que vai á forza, un Lenin, comprendes? Un Fidel Castro, entonces lemos jodido. Entonces podría ser a través da cultura, por exemplo, coñecendo en detalle como escribiu Carlos Callón os 500, os 500 anos de maltrato do galego, a través dese tipo de coñecementos podría ser unha vía de... Sí, hombre, lendo, coñécese moi ben un país. Lendo os seus autores, coñécese, queiras que non. Cando escribes, se eres galego, escribes en galego, queiras que non te estás dando unha idea, que a mellor non a tes na cabeza, nese momento estás contando outra cosa, pero pola maneira de decirlo e pola maneira de facer nas feiras. Te escoitas unha conversación dos tíos das feiras, xa sabes que o mundo está construindo o tío. Ahora, hai que, efectivamente, pero están as escolas, están as universidades, está o tipo, está a reflexión personal, e iso, e cada un ten que poñer a súa parte, porque claro, se xa dan todo feito, careces de mérito, e se non o faz... Desinflouse o galeguismo en este momento? Estamos nunha época de... Está moi pequeno, está moi pequenecido, e ademais, de moi empequenecido, eu leo, e eu diría aos galeguistas e aos escritores en galego que cuiden o galego. Que cuiden o galego, que ás veces, non. O galego é relutante do gerundio. E cando ti ves que meten un gerundio cando tiñan que meter un infinitivo co artigo diante, diste, coño, hostia, meu rei, carallo, ti eres escritor, hostia, aprende, que cago na cona. Son millóns de pequeniñas cousas que hai que ir e aprendendo todos os días, que ti estás aí, eu fago calquer cousa aí no escritorio e tal, e estou dicindo, carai, mira que listo está facendo isto. Teño que volver atrás. Estamos nun momento, eu penso que será a COVID, de silencio de todos estes temas, e parece como que falar galego é o último reducto que nos queda. Non sei por que está conseguindo Carlos que me poña moi pesimista. No, mira, pesimista no galego, eu desgraciadamente son pesimista. Creo que a escola, a vida enséñache a ser... E non vexo, sobre todo non vexo, porque nós temos un goberno. Nós somos unha comunidade histórica, coño. Que somos unha nación, unha nacionalidade, que o di a Constitución, coño. Que non se atreve a decir e tal, pero nacionalidades históricas, somos tres. E mira como furan as outras dúas e como furamos nós. Algún defecto teremos, algo estaremos facendo mal. Estou segura de que Carlos Mella sabe que é o que estamos facendo mal. Sin fórmulas magistrais, pero será un cúmulo de... Sabemos, non estamos facendo mal moitas cousas. Bueno, pois sí, abandonamos o idioma, pero claro, cun goberno do PP, con unha burguesía que se morre polo castelán, e que este daqui que fala un galego de toda a puta vida, fala a neta, oye, Elenita, queres un café? Queres un... Cando se dirixe a neta, dirixe en castelán. E dice, anda, tócalle o carallo. Comprendes? Temos problemas graves, Eu espero que algún día, eu creo que o Bloque ten unha responsabilidade terrible. E a miña pregunta esencial neste momento é, o Bloque é capaz de facer frente a esa responsabilidade? Vai ser capaz?
vai ser quen de facer frente a esa responsabilidade. Aí vai. Tivemos unha ocasión, cando o Bloque e o PSOE lle quitaron a... Pero non o fixaron, pelexáronse entre eles. Se aí chegan a volver a ganar as eleccións, xa serían non 4 anos, sino 8. O cual, o máis probable é que despois fosen 12. Entón xa, aí la cagamos. Entonces, que vai facer o Bloque se ganan as eleccións? Aquí. Vaise meter nesa historia filosófica terrible que diste de la independencia de Gallego. Mira, autodeterminación é palabra que no conxunto galego neste momento da sociedade galega non significa nada. Ti non as coitas pronunciar. E a autodeterminación pode chegar ou pode non chegar. Castelao non falaba de autodeterminación. Castelao que falaba era de capacidade propia, de decisión propia. Eu podo decidir o meu, as miñas cousas, que teño eu, a política, bueno, de portos, a política de transportes, a política de enseñanza, a política... Iso aí é o traballo, esa é a miña autodeterminación. A autodeterminación como separarse de... Pois posiblemente neste momento é un disparate. E se ti analizas, colles o PIB, colles deixaste de xogar cos números, e colles, por exemplo, a contabilidade nacional, que ninguén fala dela porque é complicada, ninguén fala dela. Pero a contabilidade nacional, ben entendida, di moitas cousas. E a moitos políticos que falan do país había que decir, mira, vente para cá, séntate aquí que che vou dar unha clase así pequeniña para que o próximo día non digas esta estupidez. Entón, con a contabilidade nacional ben apañada, ti verías que a autodeterminación non che vai a producir nada. Porque se confunde a autodeterminación con independencia. E non é o mesmo. A autodeterminación é unha capacidade que ti tes, normalmente as capacidades non se exercen. En vez de telas. Ti tes a capacidade de abortar. Pero vas a abortar. No? Pero se non a tes, pues estás jodida. Entonces, as capacidades que a xente que se soy capaz de, lo hago. No. Eu teño a liberdade de ter esa capacidade. Entonces, eu teño a liberdade de autodeterminarme se os demais me mallan en min, me desprecian, non me queren e tal. Pero se os demais se comportan como Dios manda, dentro dos seus, podemos chamar o marco constitucional que nos demos todos entre sí, eu non teño por que exercer a autodeterminación. Estas cousas ao mellor explicas a un do Bloque non... Estamos perdidos. Che di que non. Estamos perdidos. Estamos perdidos. A ver os emigrantes, que vai emigrar moita xente nova e a volta, a ver se eso consigue... Non esperes que volte moita emigrante. Non esperes que volte moita emigrante. Non ofrecemos moita gollería, non ofrecemos moita gollería. E bueno, de todas formas, as cousas tamén a veces parece que está moi difícil e logo se arreglan de alguna maneira. Eu comparo o que vexo hoxe por aquí co que vin cando era neno e queiras que non melloramos moito, pero claro, iso non é o mérito noso porque mellorou todo o mundo. Hasta os do Malí andan con teléfono móvil. A mí o que decías dos bipartitos, e xa estamos así un pouco, me parece interesante porque creo que é innegable que os bipartitos funcionaron en Seral, supuxeron un cambio, un soplo. En Ourense tivemos bipartito, independentemente de temas ideolóxicos, evidentemente, que son os que vemos que están aí arriba sempre, os usuarios, vimos cambios. Non entendo como
os que formaron parte deso, sí. Non foron capaces, pois o mismo que estás comentando, ¿no? De perpetuar ou de seguir, non, 4 anos, por lo menos outros 4, Sí. a nivel local vivimoslo foi moi intenso. Sí, sí. Non sei que capacidade extraordinarísima ten o PP de volver o de sempre, despois de que unha cidade, unha comunidade vira certo florecer. O PP ten moi fácil, hai que reconocer que o ten fácil. Porque o PP é conservar. Claro, e a xente dixe, mira, no, todo va a seguir igual, todo, entonces, hai tíos que posiblemente ti dis, coño, que mal vive o tío, pero se lle garantizas ese mal vivir, e o PP é moi, para esas cousas, logo ten un certo galeguismo aldeán, se ti queres. E, bueno, pois, claro, o PP vaise colando nunha sociedade conservadora, moi aislada, comprendes, que non quere, vaise defendendo. Deféndese moito mellor nas aldeas que nas cidades. Nas cidades, os concellos, normalmente están en mans de outros, en moitos sitios. Pero, nas autonómicas, o PP arrasa. E despois, bueno, non sei, podemos falar 20 minutos, pero xa é repetitivo xa. Bueno, nos vamos co deseso de que haxa Carlos Mellas variados ao longo da xeografía galega, que dispostos a falar, a debatir e incluso sacar algo de optimismo, con algo de enerxía, aínda que con este calor creo que aquí vai ser complicado. Non, sí, optimismo hai que sacar, ao fin e ao cabo hai que sacar. Eu supoño que o optimismo hai que... E eu supoño que Galicia irá mellor do que está agora. Supoño. Pero os condicionantes que ten fan que moitas veces engruñes un pouco, non sabes? Non sei que parte de Ramón Otero Pedrallo sería interesante para recordar en este momento, tanto de conversa como no momento que está vivindo Galicia, o galeguismo, a situación do galego, da cultura. Bueno, Otero Pedrallo era un home de moi boa cultura, de moi boa formación, e poucas cousas dixo en política, e as poucas que dixoas bastante acertadamente, é dicir, era un home de sentido común, non a min gústame o personaxe de Adrián Solovio, creo que había que lelo moi ben, con moita calma, porque di moitas cousas, vase sacando aventuras, pero bueno, Galicia, mentras, en fin, eu espero que nas próximas eleccións nos den un respiro e podamos empezar a abrir ventanas.